Sí, bueno, pois o premio que gañei eu hai 2 anos en realidade foi con 2 compañeiras máis, con Ana Amado e Marta Marcos, que, bueno, pois traballamos en colectivo. O proxecto chamábase Spanish Dream, ademais foi un premio compartido con outro proxecto, non? E o tema é que o que nos comentou o xurado cando nos deron o premio é que trataran de dar valorar no noso proxecto sobre todo o tema da divulgación, non? Da investigación, pero tamén da divulgación, porque foi un proxecto que curiosamente, sorpresivamente, tivo unha repercusión mediática e de visitas, era unha exposición, non? E entón as visitas que houbo a esa exposición sorprenderon moito, porque tratándose dun tema que nos pensábamos que quizáis nos preocupaba máis os arquitectos que a sociedade en xeral, non? Pois convertiuse un pouco nunha linguaxe común para a sociedade, co cal a repercusión en prensa e así en medios que non estamos moi acostumados, a verdade, a ver cousas nosas, pois parece ser que foi un pouco tamén o punto que marcou a diferencia, non? Para darnos este premio. Bueno, vamos a ver, obviamente son proxectos diferentes, non? Pero non vexo realmente un cambio. Ao fin e ao cabo estamos todos traballando sobre o mesmo, non? Que é a arquitectura, o que nos preocupa, non? Algo que teñen moi en común os dous proxectos tamén é a preocupación polo presente da arquitectura, ia dicir da arquitectura galega, pero penso que da arquitectura en xeral, non? E no terreo que a nós nos toca traballar hoxendía, non? Que era un pouco a reflexión que nos facíamos. E penso que tamén é un pouco a vosa, non? O de dar a coñecer, divulgar, que se saiba, que poidamos localizar aquelas pezas arquitectónicas, urbanísticas que merece a pena unha visita, non? En Galicia. E nese sentido, bueno, ademais tiven a sorte de podervos entregar o premio sen desmerecer os outros nominados, non? Que teñen un proxecto pois moi interesante. Penso que o voso proxecto ten un plus engadido a capacidade de transformación e a capacidade de ir continuamente renovando e introducindo datos, incluso promover a participación externa, non, en algo que sempre criticamos e se nos critica un pouco de manter en un nivel moi, moi privado, moi personal, moi profesional, non? Penso que nese sentido o vosso proxecto é magnífico. Mira, a ver, é certo que estamos vivindo un momento complexo no que, bueno, pois o esforzo que require chegar a levar a cabo algo en calquera dos 3 ámbitos, penso, non? Pois implica un compromiso persoal, colectivo, como sexa, non? Pero un compromiso que pois precisa dun esforzo e de, sobre todo, unha ilusión, non? De creer que eso sí se pode levar adiante. Vexo dentro de ese con este comentario que pode parecer un pouco negativo, non? Vexo tamén que hai vías de oportunidade, non? Lugares de oportunidade nos que cando un pensa en que é o que nos atopamos aí como este mundo, en realidade chega un punto no que ti ves que ese mundo o estás facendo ti tamén, non? E entón a escola pois non deixa de ser a xente que estamos na escola, non? Que estades pola escola e que ao fin e ao cabo a realidade da escola é a que nós mesmos creamos, non? Co colexio pasa outro tanto do mesmo e coa realidade pois o mesmo, non? Todos temos unha vida tamén un pouco marxe desto e penso que os criterios ao fin e ao cabo son bastante similares, non? Que chega un punto que non sei se é a idade, pero no que te das conta de que a parte de criticar o existente, non, chega un punto no que te das conta que tes que actuar sobre eso, non? E a veces sae mal, a veces moi mal, e outras veces sae ben, non? E pois aplausos cando sae ben, non? E cando non, pois probar a seguinte. E en canto á relación do colexio, a escola e tal, penso que
no sentido de pensar na relación da docencia, da formación co traballo profesional, eu penso que é fundamental, non? Porque non estamos formándonos nunha escola para sair a unha realidade ilusoria, estamos formándonos para sair a unha realidade palpable, non? Con clientes, con unha realidade pois que galega, que ten as súas partes boas, as súas partes malas, pero que bueno, que aprendes a moverte en eso, non? Co cal eu penso que a vinculación ten que ser clara. Penso que a nosa carreira é, ante todo, unha formación fantástica, moi bonita. Non se me ocurre agora mesmo ninguna outra profesión que puidese ter, non? A pesar de ter momentos de baixón absolutamente, non? E moi negativos, pero non hai outra formación que diga, non, é que eu tería que ter feito isto, non? Agora ben, é certo que penso que é unha carreira que require moito compromiso coa profesión, non? Coa dedicación que implica, e que ese compromiso pois a veces se ve satisfeito e outras veces non, pero en calquera caso eu son tremendamente optimista, non? Un pouco volvendo co de antes, e que chega un punto en que te das conta que o mundo o estamos facendo nós, non o están facendo outros, o estamos facendo nós, e entón, dende ese punto de vista, eu penso que ser arquitecto ou ser arquitecta é unha profesión fantástica.